O 70% dos adolescentes descoñecen canto gañan os seus pais, pero moitos sí que teñen a súa propia tarxeta de crédito e inflúen, ademais, nas decisións sobre o gasto familiar. Son os resultados dun estudo. Cristina do Río. Achegámonos a un centro comercial nunha mañá de compras en plenas festas do Nadal para preguntarlles aos propios adolescentes e aos seus pais que opinan ao respecto. A maioría coinciden en que é bo que os adolescentes teñan cartos á súa disposición para os seus gastos, pero con límites tamén para que aprendan a xestionar o seu diñeiro. A parte do WhatsApp, TikTok, Instagram, as tarxetas tamén teñen espazo nos móviles dos adolescentes. Ten tarxeta de crédito no móvil, pero imos ya recargando, non ten, sabes, según lle vai facendo falta. Eu tengo unha tarjeta prepago que cando necesito gastarme, por exemplo, 10 euros, chamo a mi madre, e ainda sendo menor de edad, tiña unha tarxeta de crédito e parece que gastas moito máis. Prefiro llevar dinero en la cartera e ya está. Pais e nais coinciden en que hai que ir cos tempos e que as tarxetas sustitúen as antigas pagas. Yo creo que es mejor irles dando poco a poco para que sepan también lo que cuesta el ganar el dinero. Tamén poden levar diñeiro en metálico, pero eu que sei, se en algún momento se encontran que lle fai falta e non teñen, pois, como o móvil o traen sempre con eles. Cando quere comprar algo avisa e compra. Segundo este estudo, 68% dos adolescentes descoñecen canto gañan os seus pais, pero na rúa aseguran que saben ben ata onde poden gastar. Pues tengo un límite de 100 en la tarjeta, entonces siempre gasto menos de 20 igualmente. Pregúntolle aos meus pais antes de utilizar a tarjeta a ver se hai diñeiro e se podo gastar. O uso da tarxeta podelles funcionar incluso como aprendizaxe para a vida. Tamén unha forma de habituarse a xestionar a súa propia economía e tamén a súa liberdade, no? Ao final, a autonomía é eso, no? Que aprendas a xestionarte e o diñeiro tamén é parte de eso. Tamén inflúe o criterio dos adolescentes no gasto familiar a hora de escoller tecnoloxía, regalos ou mesmo as vacacións.